Aujiña da villa, que bonita é. A miña aujiña, que bonita é. E que auga temos aquí, a da villa da fonte. Bueno, a da fonte, cando está así todo programado que está, sabe ben de carajo, Cando ven fresquiña, fresquiña. Sabedes unha cousa, nunca vos dixen. Primeiro vos días, eso como sempre, pero nunca vos dixen unha historia. Eu se tomo auga da neveira, estragame a gorxa, non sei que me pasa, non me digas. Unha cousa extraña, porque é ca auga solo, Pero cando está nesa auga con ese rollo desa frescura da terra que ven, sabe Dios por donde ven e tal, está ben fresca. Eso sábeme como calquer viño, sábeme que flipades. Veña, auga, que imos poñer a ferver aquí porque imos facer un par de cousas. Vamos por aquí, como vai? Historia sí, pero hoxe imos facer unha receita que vades decir, isto vou non facer unha casa. Como que non? Escoita, colle nota, Virtudes, colle nota, Paco. Hai que empezar a facer as cousas como eu che digo. Mira, vamos facer uns boliños de bacallao. Unha especie de chulas, de pasteliños, teñen bastantes nomes. E, ademais, a veces fanse pois, con un chisco de pan relado ou aglomerante, como, por exemplo, o pan a fariña tamén. Pero, distintas fariñas poderías empregar. O máis importante hoxe é que non vamos empregar ninguna fariña. Non é importante, senón que vamos facer algo ca pataca, que empregamos moitísimas veces, pero que ademais, non como na miña casa, que sempre se facía ca, unha pataquiña sin rebandas cocida para acompañar calquer cousa. A pataca ten moitísimas máis formas de facer. Vale, polo tanto, as posibilidades que son, eu creo que infinitas, e hoxe vamos a por unha delas. Boliños de bacallao, vale? Uns boliños que imos facer con este bacallao que está xa desalgado o vapor, cocendo estas patacas que vai ser un pouco o noso cemento, cunha ceboliña, un pouco de queixo, temos un allo, temos ovos por aquí, temos un pouco de pimenta branca, temos tamén algo de característico que xa empregamos algunha vez, creo que o allo negro, con que imos facer unha mayonesa espectacular cun chisco de limón, algo de perexil, temos cenoria, temos un pouco de mel, porque vamos facer unha vinagreta, xa que, a última hora de todo, vamos a confeccionar unha ensalada con esa iruga e con estes ensalaños, con estes brotes de coengos e con todas estas cousas, vai a ser o acompañante final. Así que temos pataca, co bacallao por un lado, ben crocante, unha mayonesa por outro, e ensalada, queda máis. E imos empezar ca receita, pero antes, como todos os días, con esta gran compañía hai que saludar tamén, non? Moi bons días, como estás, Lidia? Que tal? Bons días, Iván, estou ben. Home, ben, tens que estar. Creo que aquí unhas maracas, non pode ir a facer así. Iba a empezar eu a meterme contigo como me licho conto, xa sabes por onde vou. Espera. Xa me adianto, sabes? La. Pero mira, cada por favor, no. Abre as as. Mira isto, é unha águia. Pero unha auténtica, hoxe non temos a Lidia, hoxe temos a Son máis avispado con un águia. Me cache na mar, Bueno, a mí gústame que sepas que a cor quédache increíblemente ben. É unha tontería, pero a mí cando ves así con lúcida con cor, parece que che luce a cara. Pero mira, eu sempre digo que cando un sabe rirse de si mesmo, non pode aceptar que se rían nunca. No, pero non me estou rindo, No, ao revés. digo... Agora, se fas así, a ver, outra vez. Podería... Menuda... un águia. Estamos en Galicia, Unha galiña. Unha galiña de voz ou unha, como lle chaman? Moito me gustaban as curuxas, e tal, cando estas que estás non se ven moito porque estas tipo de aves rapaces como as águias tan pequenas, o búho e tal, pero cando ves unha cousiña así branca de todo e con esos olliños negros así ben bonitos e que ti estes así azuis e así ben pintarri, vaya que temos aquí hoxe. Mira, vaiche gustar o que vamos facer. E vou facer unha mayonesa de acompañamento cunha ensaladiña, que a máis a ensaladiña é unha cousa que eu fago moitísimas veces desta maneira, con esa erva de congue ou con esa iruga, unha vinagreta rápida de limón e mel, que me gusta moitísimo, pero para acompañar, hoxe, chulas, pastéis ou boliños, dame igual, unha especie de buñueliño de tal, de bacallao. Pero imos facer con pataca, polo tanto, o primeiro que vou facer, e como xa dixemos varias veces, é cocer a pataca, para facer masas e tal, sempre ca tona, vale, capela, así que isto xa vai por aquí.
E cando comeza a ferver, de contado nós, despois meteremoslle, moi seguramente, un chisme que teño aquí ao vapor, e por eso vou facer unha cousa ben bonita que vai ser o seguinte. Mira, vou, antes de nada, que isto xa está empezando a aquecer, que xa o puxen antes, pero mira, vou quitar un chisco de auga, porque despois, senón, vai ser moi brava para o vapor. E a pataca vais a facer exactamente igual. Aí Porque está a receita perfecto. original sería con fariña, isto é como unha variación? Non, ou a receita é sinceramente, con mira, pataca? gústame que me preguntes. Eu xa as fixen con fariñas, non son variacións. Eu creo que, como todo na vida, hai xente que as fai dunha maneira e de outra. E eu tiro moitísimo de recetario de xente da casa. Recetario non de vou a ir ao pitimini porque non me entero de nada, tanta medida moitas veces a min toléame, entón eu son máis non preguiceiro, pero máis pensando tamén en vos, é a miña forma de cociñar, ben galega, ben da casa, no que vou tratando que xente que fai e tal, que che vai deixando as cousas, despois tamén fago probas. A veces digo, mira, un ovo. Hoxe, por exemplo, imos metendo os ovos de un en un para ver como fai a masa. É un pouco máis de texturas. Que pasa? Como eu creo que lle chaman máis chulas cando se fai co tema con un pouco de fariña e máis boliños ou pastéis cando se fan ca pataca. Pero que en Portugal, que isto é moi típico, nos nosos veciños, o bacallau, din, isto parece moi poético, pero é unha realidade, din que teñen polo menos 375 receitas de bacallau, unha para cada día do ano. Creo moi ben. Non, pero eu non mo creo, eu che digo que hai moitísimas máis. Ah, pode ser. Porque eu cada receita que lle collo a un, cambio unha movida, xa fago outra receita. É o que che dicía moitas veces. O queixo, por exemplo, é un pouco da miña... Por qué? Porque como aglomerante tamén creo que lle vai quedar bastante ben a esa pataca, é dicir, que fai depende de pegamento despois ca calor. Entonces, bueno, nós imos xogando, pero non é que é unha variación. Variación eu creo que eu funa collendo por outros sitios e voulle metendo historias. Eso sí, temos un bacallau de salgado, bacallau que sempre vai a estar para min por riba de todos os peixes non, pero é algo que me gusta de todas as maneiras. A mí tamén. Fritido, rebozado, a prancha, cocido, cunha simple coliflor, cunha berza, dame igual, para facer este tipo de pasteliños, para recheos, para... Que isto ao final pode ser unha receita de aproveitamento, se temos sobras de bacallau, non? Que ás veces queda un toro e din, con un toro que facemos? Non facemos outra comida. Por exemplo, e outra cousa, que moitas veces falamos, Lidia, isto na casa ten que interesar moito, vou xa collendo esta historia, é que a veces o bacallau vai caro. Últimamente vai caro. E se colles unha folla de bacallau así de bacallau ben grosa, vai caro aínda máis, vale? Entón, para facer este tipo de receitas, isto tiño por aquí, eu métolle, pero podemos empregar unhas migas de bacallau perfectamente compradas como migas que son bastante máis económicas, que podemos desalgar en 10 minutos debaixo da billa e témolo listo. Así un pouquiño. Ou deixar media oriña, 2 horas en auga. Xa desalgadas, E hai nas desalgadas. De ensaladas, exactamente. Polo tanto, por favor, neso imos pouco a pouco xa meténdonos na cabeza que non ten, como vos digo moitas veces, que facer sempre como fago eu. Veña, eso, lume pequeniño, que se vaya facendo aí perfectamente, un chisco dunha pingueira de aceite, e imos facer para isto, para que quede resumento de todo, e aquí teño outra variación que moitas veces non se verá por aí, é que voulle meter no conxunto un pouco de cebola e allo pochado. Vou no pochar ben, vou caramelizalo mentras que lo coce tranquilamente e voulle meter despois a masa. A ver que che parece, xa verás. Veña, empezamos ca cebola e empezamos a traballar. Ai, chaval. Dime, a ver. Ese o allo allo, negro, sabes que a mí gustame moito o allo negro. Xa me gustan as cousas por bonitas. Bueno, pero eso é moi sabedor, super estético encontrar un allo así. Falamos unha vez... Ensina que son moita xente, a veces se non viche o programa, isto pouco a veces o empregamos. Mira de que cousa chula ten aí. É que pode parecer un allo pocho, pero é o proceso... Bueno. A forma de facelo é algo semellante. Moitas veces... pochear un allo, pero de forma controlada. Efectivamente, pero hai cousas que ás veces se descubren por casualidade. Non sei como se descubriu o allo negro. Creo que ven de Asia, o orixo que se cree. Creo que sí tamén, É un proceso de fermentación natural sin empregar microorganismos. Eso, durante varias semanas, alteras as condicións de temperatura e humidade específicas, creo que son 60-90 graus de temperatura... Sabes máis que a mí, xa, me parece. 80-90 de humidade e deixese varias semanas. E hai moitos estudos feitos co allo negro. Non é que sexa un superalimento, xa falamos moitas veces que os superalimentos non existen. Sí, bueno, é que os superalimentos, xa dixemos aí, que non existen directamente. Non existen superalimentos, é dicir, non existe ningún alimento que só por tomalo vayamos a obter un beneficio para a saúde, porque
no resultado de saúde influen moitos factores, o resto da nosa alimentación, a nosa xenética, mil cousas, non? Ben. Tomo isto e teño un resultado de saúde. Non, Ben. pasa que hai alimentos que son máis concentrados en nutrientes, en sustancias beneficiosas que outros, eso sí, non? Sería o caso do allo negro. Do allo negro, a ver, que ten eso? A ver, conta. Ten 10 veces máis cantidad, máis antioxidantes que o allo branco. 10 veces máis. Con ese proceso ten máis antioxidantes. É por qué? O sea, preguntas moito. crecenlle, pues claro, vale. Dixen eu, igual é por a falta de auga, porque realmente ten falta de Non sei auga. como se chega a producir, pero hai estudos feitos de Vale. que o allo negro ten 10 veces máis cantidad de sustancias antioxidantes. E hai moitos estudos feitos, tanto en humanos como en animais, que indican que pode ter beneficios a nivel regulación das glicemias en persoas que teñen resistencia á insulina, a Vale. prediabetes, que pode axudar a reducir a tensión arterial, Veña. que pode axudar que falamos un día da dieta antiinflamatoria, pois que pode axudar a reducir procesos inflamatorios, Inflamatorios. pero sempre recalco, non existen superalimentos, Vale. simplemente estamos comparando co allo branco. Vale? Estou pensando, canto allo teríamos que comer para que todo eso pasase, que moitas veces eso me ticho moti na cabeza. Pero, para bicar a xente, que non Sí. hai problema, o allo negro non dá ese mal alento. Ah, Así eso é que verdad. podemos tomar moito allo negro que non nos vai a ter problemas. É para- verdad, pero de feito hai unha cousa moi característica para xente que non coñece este tipo de produto, que tal, eu xa o empreguei en caldos para facer tal, teño un risotto, unha receita de risotto con trigueiros, e o caldo fago con allo negro. É como unha emulsión, allo negro e meto, lle dalle un cor característico que parece incluso unha tinta, non? E parece, a min, quédalle increíblemente ben. Pero por qué? Porque o allo, que está a dicir que non só é que non teña esa parte de bueno, de que é a Máis lanina, suave, pode ser, é moito máis máis suave. suave o sabor. Sabe a regaliz. Ten un toque, Sí, saca bueno, toques sí. doces, toques de Sí, cacao, pode di a ser. xente que coñece tal, que ten unha nariz como... Ten un sabor como umami, que falamos un día tamén do sabor Exactamente, eu umami. teño a nariz grande, pero tanto como coller a honestidade dos sabores tampouco estou aí, vale? Tampouco sei, Vale, non, pero como moitas veces, a mí foi moita gracia, non me quero meter, non me quero meter, pero Non me quero meter, pero me meto todo o rato. no mundo do viño, cando empezo a contar, isto é un sabor moi honesto. Isto é... Eu digo, como sabe isto de honestidade? Preguntou o allo que tal lle iba e dixo, vai mal, estou hallado, non sei, é que a min esas cousas mátanme do riso. Pero igual é ignorancia nosa tamén, que non sabemos o que Pero é xa o digo, que un moi sabor posible... honesto, non sei o que é. Acabo o de mellor dicir eu directamente ten que algunha moi posiblemente eu explicación. non encontro a veces os aromas, pero por exemplo o da regaliz sí que me parece. Igual que a min, cando fago con que xa te dito máis dunha vez, cando teño o tema dos froitos secos, lle meto pois unha pulida ou unha tostada, cheirame a flocos, cheirame a millo, Sí, cheirame eso é certo. a manteiga, pásame moitas veces. Vale, cólleme ese allo tamén, pode? Toma. Calo blanco. O blanquiño, sí, por agora outro vai para a maionesa, xa verás como che vai gustar. Vale, aquí nos agora o que estamos a facer, como vos dixen antes, é directamente a facer ese rustrido. Así que hoxe sí que me vai interesar que a cebola, como estades vendo, vaya ben miudiña, vale, que é importante, pero sobre todo que caramelice, porque se non vai tan miudiña como eu estou facendo aquí, que moita xente me di, a ver quen pica como a ti. Moitos. É A moito picadora. mellor, é moito máis rápido, vale? picadora. Como? A picadora. A picadora. E sabes o que che digo eu? É o que me pasa a min, que non choro, pero o que che iba a dicir, que é o que me interesa, que quede ben caramelizada. Ben acaramelada, que moito me gusta esa palabra. Acarameladiño. Mira, sabes, se me cantaras agora unha canción, digoche que me parecías mocedades total. Acabo de mirar para ti e dixen outra vez, que estaba con Parecería, pero non. Como que non? Parecería, pero non o vou facer. Pero non, cantar non che vai, Era que aquí xa chove bastante. A min cántame cantar, e canto moi ben. Debaixo da ducha. O que pasa é que fallame a voz, sabes? Aí está, Pero vale, bueno, vale, entendí. eu cantei nun coro, Hai que eu saber- estudiei no conservatorio, cantei un coro. Fomos a Noruega a cantar incluso co coro, eu era soprano, era soprano. Para, que aquí cada Teño día enteramos currículum, unha ti que te cousa, para, que aquí hai máis receitas, para... Non vai quedar en Pero baleiro, claro, nun coro estás medio de xente, non se nota ser tía que Non te vai está quedar mala en voz. baleiro. Estásme a contar que ti eras soprano. Era soprano. É Pois que- eso mide, non sei, fanche hai unha proba. Un mide segundo. En función ata onde chegas. Un segundo, que quere dicir soprano? Porque chegas a facer notas máis altas, non? máis agudo, verdad? Máis agudo. Se non é tenor.
Hai contralto, hai en mulleres hai diferentes en mulleres e en homes, ¿no? En mulleres a ver se me acordo, era soprano, Sí. hai un punto medio que non me acordo como se chama, despois era o contralto. Igual estou inventando. Contrabaixo, voulle chamar eu. No, eso é un instrumento. No, xo sei. Que No, pero ignorancia. Contralto era. Igual estou inventando, creo que era contralto. podemos inventar, escoita. Sabes o bo de... E mezzo, o de medio que era, mezzo soprano, non sei. Sabes o Non me bonito, acordo. o bonito Era soprano. deste programa? Que por agora non nos pode rifar, porque non teñen líder. Hai algún dicindo, onde vai esta Como que non, rapaza? claro, están aí todos botando esa mano na cabeza e esta que pero se non ten nin idea, pero como que cantache? Soprano. En Dinamarca, dixeche? No, en Noruega. En Noruega. Foi a Noruega a cantar. En Noruega, ali está. Empezou a nevar cando chegou Lidia. Aí non xa non chovía, empezou a nevar. O que eu che diga. Vale, mira, isto por aquí, así que ahora imos facer as cousas como son. Vou a quedarme, como che dixen antes, facendo esta cousa bonita, que é pochar, tranquilizar, a lume tranquilo. Hai moitas veces, hai un truco maravilloso que se ve ahora moito polas redes, de botarlle bicarbonato a cebola para caramelizala antes. É Ai, verdad, sí, quítalle non moitísima auga, inmediatamente ves que tal, pero hai que ter cuidado con ese tipo de técnicas porque se te pasas co bicarbonato tamén transfundes o sabor todo. Pasas unha cousa para outra. Hai xente que lle bota un pouco de azucre, mel. Eu teño mel, pa pongo na vinagreta. Aquí o que facemos é se que siga cocendo a paseniño isto que lle quedan 5 minutos a ese bacallau, as patacas un pouquiño máis, acaramelamos isto outros 15 ou 20 e de seguido voltamos para facer a masa, facer unha historia, outra, que xa verás como isto é sinxelo e moi saboroso. Veña que nos vemos, chichquilichasqui. A ver, xa estás acaramelado. Como? Acaramelado, se me trouxeras un deses gallos da soprano. Aí sí que me acaramelabas. Oh, que ao final era soprano, mezzo soprano e contralto. Non íamos tan desencaminados. Esta estudia nas pausas. Mira, está aquí esa ceboliña, ese allo, acaramelado como dixemos, vale? Agora, aínda que teña un pouco dese líquido que pode quedarlle tal, voulle meter, porque vamos a intentar conxugar todos os ingredientes desa maneira aí. Vale, isto agora secará un pouco ese líquido co propio bafo, co propio calor da tixola. Importante, aí o temos, que se vaya desmenuzando e integrando. Vale, non temos que facer moito máis, porque o bacallau e a cebola está feita, pero sí que me gusta a última remexida. Básicamente, por unha cousa, o aceite ten sabor da cebola, que tamén vai collendo, o meu bacallau, todo ese sabor. Así que, un segundiño máis aí, e o que fago é o seguinte. Empezamos ca pataca. Está a pataca pelada, teño por aquí un trebello destes que é auténticamente unha maravilla. Eso, baixamos lume para aquí e facemos o seguinte, mira, pataca. Aquí vai che gustar isto que flipas. Sí, a mágoa que non teña así como máis capacidade porque hai que facela dunha en unha, pero Que licuar, para pouca cantidade. Como me mola a min isto. Sí. Tacatá. É como hai a peña que plastilina esta, non había un xogo que era como de plastilina que lle facías o pelo. Exactamente, Claro, sí, non o tiven, pero vino na tele. de pelú. Cando era rapaz, escoita. Cando eres rapaz, empeza a Navidad, o Nadal, non? Empezan a ver os anuncios. xoguetes. E os catálogos que querías todo. Pa min, me portei moi bien. Como que non? Claro que sí. Mira, aquí, a pataca, a nosa masa, o noso cemento hoxe, vale? Que non nos queda nada por aí. E facemos o seguinte, veña. Posto por aquí, 3 pataquiñas medianas, máis ou menos, e agora imos mirando, que vos dixen, unha das cousas máis importantes, vale, que temos que mirar é... Non, aquí non tiramos nada. É agora que o ovo, a humidade, vai tendo tino con iso, vale? Se xa máis ou menos proporcional. Por lo tanto, dos ovos vai ser 1 a 1. Vamos facer unha cousa. Vou facer isto. Isto para aquí, que xa estaba daqui. Isto para aquí. Sí che me gusta, ben. Al final, o bacallau Sí? é un peixe branco. Branco quere dicir que ten moi pouca graxa. Vale? Pero aínda así ten unha porcentaxe moi alta de ácidos graxos omega 3. De feito, un toro así de uns 200 gramos de bacallau cubre case o 80% das recomendacións de omega 3 diarios. Quero dicir que... 80? Sí. Que aínda que ten moi pouca graxa, ten unha fonte de omega 3 non tanto como o peixe azul, pero bastante interesante. Bueno, de parece, feito, 200 gramos era unha ración perfecta como Sí, temos aquí. Aquí temos sí, medio kilo. sí. Entón, entre a pataca e tal, o sea, estaríamos falando de casi 3 racións de 80% para 3 persoas que sacarían de aquí. E despois se comes outras máis cousas, non? Unha lata de sardiñas o día seguinte, o dar, estamos aí. Que eso
do 80% supoño que será algo un pouco, depende da persoa tamén, non? É unha estimación, verdad? Vale, porque isto moitas veces despois hai xente que chamanlle calculín. Non te acordas daquela que facía? Vamos a fazer 4, vamos a Ai, sí, non me acordaba. 6, acordas? De verdad, sí, Vamos sí, a un 7, decía 950.337 e 707 millóns. E dicías ti, como? De que falas? Pillabas a calculadora e daba o chisme, non sei como facía o tipo ese. Vale, pois agora que temos esta zaragallada que é a palabra que máis me gusta, a min na vida o galego é máis bonito que eu que sei. Eso aí, agora toca, para que non se me olvide absolutamente nada. Un chisquiño de pementa. Cuidado con esta pementa que temos no tachebó. Pementa branca, non? Pementa branca, que mete medo, mete medo. Vas a arreglar un pouco de queixo, porfa. Veña, deixo isto por aquí, un pouquiño de queixo, quita un pouco de codia e tal. Vai levar un pouco de queixo como dixemos. E agora eu voume cos ovos. Vou vir para aquí, intentar que todo este no seu sitio e o que fago eu é o seguinte, vale? Aquí, para dentro. Eso é, mirade. E empezo a remixer, va? Vou facer unhas cousas como me di aquí a miña compañeira. Limpamos e empezo a remexer todo. Eu creo que para esta masa, con 2 ovos, vai ser máis que suficiente. Demais, como ainda está algo morno, o que me vai facer tamén ese ovo que moitas veces preguntamos é que fai? Calla, vale? Con ese calor. Sabemos que o ovo máis ou menos calla con... Claro, porque ao final é unha masa sen glute, non ligan como as masas con glute. Bueno, pero ollo, que isto vai flipar como vai quedar. Veña, outro ovo quéreo. Temos que ter esa consistencia. Despois isto, por suposto, ten que enfriar un pouco. Que tal así ou máis? Un poquinho máis, un par de reladuras máis. Veña, perfecto. Porque despois facemos o seguinte, que é remexer todo cun pouco de perexil e deixar repousar. Así que ese ovo vou no deixar, como vos lo dixen. E así facemos a proba. Mira, sinadevos, por exemplo, que eu estou aquí con vos e que non fixera nunca a receita, como te vai pasar a ti, e o que digo eu da textura, ti non o teñes na cabeza. Mete 2. Fas unha proba co aceite, se non che vai moi ben, metes outro, e te podes volver a mañar, sabes? Tampouco pasaría nada. A meter outro, sempre hai tempo. Por botar máis ovo. Vale, exactamente. Se ten moito ovo, está moi húmida, despois vais a facer uns churros moi chungos. Claro, exactamente. Non máis tortilla, senón que non vai ter forma. Veña, eso aí. Pásame ese queixo. Veña. Perfecto. Queixo pa dentro. Unha molla madiña de queixo, tamén. E, por suposto, o noso perexil. Acordadevos que vos acabo de dicir que como ten un pouco de calor, vale, tamén vai derretir ese queixo, pero senón non pasaría nada. Pasa aí, eso é. E cólleme o perexil, porfa. Buah, isto é unha maravilla. Chisquiño de sal, esa pementa branca xa ten. Listo, isto para ti. Non o quero para nada. Isto para min. Vale, isto é tan sinxelo como isto para un caldiño, vale? Que dentro un pouco fago a... É tan sinxelo como o que estamos a facer. Non nos poñamos tolos, cortamos un pouquichiño dese perexil, ben miúdo, pero sen pasarnos. Acordamos sempre que o perexil, moita xente di, eu teño perexil, miña nai meto no conxelador, vale? Fresco. Despois saco xa picado. Non me gusta moito como queda. Vale, como? A min personalmente non me gusta moito como queda. Mollase se non conxelas ben, pero para cociñar, se é para facer en seco non vale, pero para cociñar vale perfectamente, moito mellor que o deshidratado, pro meu gusto, o conxelado, vale? Neste caso, nós, esa madiña de perexil para dentro e facemos o seguinte, mirade, un pouco de boneca e aquí. Véndeno xa, de feito, perexil picado conxelado. Véndeno? Sí. Ou non o vin? Eu teño mercado. Vale, non o vin, pero miña nai conxela, eso sí. Hombre, gústame máis que o deshidratado. Isto é como todo. Se conxelas e conxelas ben, ainda vai. Se conxelas unha bolsa moi grande, ti unhas pingueiras de auga, puxéchelo tal, deixache mal, a veces queda demasiado escarchado, e sí que é verdad que non queda ben porque se molla. Así que, nós, o que facemos é o seguinte, mirade, deixamos isto repousar, que enfríe un pouco na neveira para que calle e que despois, cando colla a temperatura nese aceite, evidentemente, faga con unha peliculiña entre o ovo, a pataca, o queixo e ese bacallao e, por suposto, o noso perexil. E nós volvemos dentro de 5 minutos de contado para acabar de facer unha ensalada que ao final, sabedes como fago? Pim, pim. As ensaladas pouca manufacturación teñen. E, eso sí, por suposto, unha mayonesa que nós aquí facemos nun chisquilichasqui. Últimamente non sei que me pasa, que estou feito un auténtico manitas,
Porque isto hai que botarlle forma de quenel, din por aí. Chamanlle quenel, chamanlle calquer cousa. Eu o que fago é Eu chamolle non manchar as mans. Home, non manchar é algo importantísimo. Escoita, moi importante. Pero como están quedando isto é unha auténtica maravilla. Mirade que tostado. Aí. Eso sempre un pouquiño de papel de cociña. Van tostando pouco a pouco esa pataca, ese ovo, sen fariña ninguna. Empregamos unha receita na que perfectamente facemos isto parece unhas croquetas de pataca. Si ou que? E mirade o que fago. Simplemente ir botando por aí. É que parece máis unha croqueta, sí. Sí, é que sabes o que pasa? Eu fago así. Porque se pons, al non ter fariña, queda pegañenta, non? Entonces, empezas a facer este xogo que fan cos xelados a xente que controla. Esa historia que lle din que é unha quenel. E fago así, e pa dentro que vai. Limpas a culler... É unha mestura entre os buñoles de bacalao e unha croqueta de... Pois aí está, de pataca, que hai croquetas tamén ata de arroz, vale? Último, veña, que me estou aficionando a isto, está me gustando moito, pero temos que acabar unha receta que anda por aquí. Moitísima grima que choquen os cubertos, sabes? Eses son... De entera, chámalle, ti tamén, vale. Ven comigo. O último que teníamos que facer é o seguinte. Unha vinagreta que hoxe... Ata... Mira, toma. A ver... Eso para ti. Quero que fagas unha cousa mentre a xente vai vendo outra. Unha culleradiña que che vou botar eu xa aquí, vale? De mel. Mirade, espera, para que a xente vexa ben e así despois tal. Cucharadiña de mel, vale? Pouquiño a pouco, eso é. Veña, listo, isto por aquí. Temos tamén, onde está o limón? Aquí, ahí. Perfecto. Limonciño. Veña ese limón. Mira como facemos nós unha vinagreta, vale? E agora, chisco de xalsa aí, eu sempre mirando por nosos boliños. Perfecto. E, por suposto, un aceite do bo. Aquí o tes. Vale. Aí hai unha pepiña, víchela? Sí. Vale, pois eu vou facer unha cousa, porque... Non. Porque me dá na cabeza a pepiña. Mira. Estás aquí... Non se fía de mí. Non, sí que me fío. Pero encántame. Que dis? Como? Mira, onde vou? Facemos unha cousa. Colles isto, empezas a remexer. Isto por aquí, sabes o que fixen? Botei a culler na basura. Bueno, e a pepita na boca. Que dis? Sí, pero non pasa collo agora. Non me din conta, nin eu gusto volar. Collo agora. Eu sigo remexendo que me falta pouco, que quero que a xente vexa unha cousa. Temos un ovo, vale? Temos ovo aquí. Temos ese allo negro que é maravilloso. Mirade, teño aquí un pelexiño, quítollo. Eso é, para aquí. Metemos o allo negro aquí dentro. O outro chisco de limón que deixei aí. Mira. Que senón un pouco de vinagre, pero sí, é perfecto, ácido. Ese limonciño para aí, ben. E con isto, o de sempre, un chisco de aceite, vale? Controlando, teño eso prácticamente feito. Se poso o aceite na súa temperatura é unha maravilla. E aquí, a maionesa de allo negro. Ti, unha vinagreta que xa está emulsionada maravillosamente ben, e o único que imos facer nun bol grande, ir metendo tomates, a iruga, os coengos, a erva de coengos, esta historia, e eu vou facendo ruido. Vale, quito por aquí, un segundo. Isto, que senón vanse... Ainda están, un minuto máis. Así que, facemos ruido, facemos todo. Ti cachisma, eu camiña a historia. E desto sai a maionesa de allo negro. Hoxe cociñamos boliños de bacallau. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer as patacas, aproveitando a mesma auga para facer os anacos de bacallau nunha vaporeira. Ao mesmo tempo que picamos a cebola e os dentes de allo para rustrir ata que queden ben acaramelados. Co bacallau feito, engadímolo ao noso rustrido para de seguido mesturar coas patacas esmagadas xunto cun pouco de pementa branca, un par de ovos, queixo relado e perexil picado, remexendo ata conseguir unha masa homoxénea que repousará na neveira uns minutos, para máis tarde darlle forma coa axuda de 2 culleres e fritir en vez de aceite. Mentres, facemos unha vinagreta con mel, zume de limón, sal e aceite emulsionándoa coas axudas dunhas varillas. Ao mesmo tempo que facemos unha maionesa de allo negro, que emprataremos coas boliñas de bacallau e a ensalada aliñada para comezar a papar. Ollo
con nosos boliños de bacallao, Isto teñe moita pinta. Estaba dicindo aquí un compañeiro que tamén lle chaman pataniscas en algún sitio. Pataniscas, pero levaban fariña, creo eu. E nós fixemos os nosos pastéis, pataniscas, buñuelos, absolutamente boliños de bacallao, sen nada de fariña. Con ese ovo, con esa pataca cocida ca súa tona e un pouco de queixo e perexil e bacallao. Como non? Despois, unha maionesa de allo negro e unha ensaladiña e temos as chulas que chulas do Estáchebo. Auriño! Pero mira, queiman, vou nos deixar a Pero respirar. tires unha lambona, vas comer un bocado.